Ola, moi boas tardes e benvidos ao partido de Copa de Rei aquí en directo pola canle de YouTube do Balomancangas. Hoxe vamos disfrutar dun partido entre o Frigoríficos do Morrazo e o Abanca Ademar León. Partido previo a final a 8 da Copa do Rei que terá lugar, todavía non sabemos onde, pero será a finais de maio este último partido. Falando un pouco dos boas tardes, estamos de volta. Un pequeno problema técnico. Dicía que a situación previa na Copa do Rei de ambos equipos é ben distinta. Por un lado o Ademar de León, que chega sin haber xogado ningún partido hasta a fecha pola súa clasificación da tempada anterior, e o Balomancangas, que ven de pasar dúas eliminatorias. Por un lado a primeira, que se xogou en outubro ante o Handball Mallorca, e a segunda fai moi pouquiño, disputada entre o EON Alicante, partido que se finalizou con penaltis favorable ao equipo galego. Estamos ante un gran partido, basicamente porque xa se xogou este partido en Liga fai 2 semanas con victoria morracense nun grandísimo partido que tivo como protagonista a varios xogadores cangueses como Mads Timan ou Jorge Pérez, o gardameta. Estamos ante dous equipos cunha clara ambición por parte do balonmán que ofrecen, e aquí vemos como entra o Abanca Ademar de León o pabillón do Gatañal. Unha entrada moi pouco habitual para o que estamos acostumados, pero igualmente estamos seguros de que vamos a vivir un gran espectáculo balonmanístico. Como vedes, están accedendo os equipos. Aquí vemos os Frigoríficos do Morrazo, a entrada con Juan Quintas como capitán, que chegan ao pabillón do Gatañal co claro obxectivo de buscar esa victoria que permita estar na final a 8 da Copa do Rei deste ano 2024. Pouco ambiente, pero moi ruidoso, e estamos agardando todavía que vayan chegando xente. A continuación comezará a presentación por parte do Abanca Ademar León. A convocatoria xa está desvendo en pantalla, pero comezará co porteiro iraní que se mancou no partido de Liga Sobal, Said Barkordari, que vai salindo ao campo. Temos tamén a Javier Miñambres, o MVP deste mes da Liga Plenitud da Sobal, Carlos Álvarez, Adrián Casqueiro, vamos con Darío Sanz, Oliveira, o canteirando además Rodrigo Pérez Arce, o eterno capitán Juan Castro. Hoxe vemos que hai unha convocatoria con 3 porteiros. Por un lado está Said Barkordari, Álvaro Pérez, que está chocando a man os seus compañeiros, e tamén o porteiro canario Kilian Ramírez. Agora vaise facer unha presentación especial sempre, que é a de Alberto Martín, ex xogador do Balomancangas. Aí vemos o recibimento do Gatañal a un dos xogadores capitais nas pasadas tempadas no club morracense, que firmou este ano polo Ademar de León e segue sendo, como non, pola súa entrega e a súa garra, un xogador moi querido.
Presentación agora dos adestradores. E agora vamos coa alineación do Club Balonmán
vamos a ver un partido que xa se disputou fai 2 semanas. Como mirache ese anterior partido? Pois pude ver un pouco a tiróns e tal, pero eu creo que foi o mellor partido do Balonmán Cangas esta tempada. E bueno, a ver agora nesta competición contra o mesmo equipo, eles van a vir con ganas, entonces vamos a facer un bo partido, competir o máximo posible e a ver si damos a sorpresa de novo. Pois sí, a verdade é que este partido ten unha importancia capital para os equipos que están xogando na parte superior da tabla, porque unha boa clasificación na Copa do Rei permitiría o pase a Europa a temporada que ven. Entón creemos que ademar será un dos equipos, aínda que está en moi boa situación, que vai a loitar por iso, non? Por chegar a ese top 8 e intentar conseguir o billete de Europa o antes posible. Sí, por suposto, como cada ano vai a dar guerra e vai a loitar por pasar esa final a 8, seguro. Pois aquí vemos como dá comezo o partido. Ten o balón o equipo leonés, xoga con Seid Barcordari na portería e agora están intercambiándose os balóns o equipo leonés. Xoga o balón Alex Lodos, que move con Alberto Martín. Chega o balón a Juan Castro, gran capitán. Aí vemos a Rares Fodorean na defensa avanzada. Escapa o balón a Alex Lodos, golpe franco. Primeiro ataque do equipo leonés, que sale con todo, verdad, Mendu, con esa alineación? Sí, sale con todo, y como decíamos, va a ir a realizar por la victoria, que como te digo... a primeira parada de Elcio Fernández, que sale ao contraataque. Santi López por mediación de Martín Gallo. Chega o balón a Rares Fodorean, o canoneiro rumano. Balón para Martín Gallo. Establece ese ataque con calma do equipo morracense despois de recuperar ese primeiro balón. Podemos destacar tamén no equipo titular do Balonmán Cangas a presencia de Javi Azurmendi. Sí, non entrou na convocatoria de Nilsson, e bueno, unha oportunidade para Javi para poder afrontar e disputar minutos de boa competición. Pois sin duda, esperamos ver un gran partido do Lalinense. Ahora estamos vendo como Brais entra entre 1 e 2. Penalti indicado polos colexiados Escuderos Santiuste. Sí, por defensa interior. Vai a ir Moisés Simes, un dos protagonistas tamén do pasado partido ante Revi Cuenca, con 5 de 5 goles anotados dende os 7 metros. Aí vai moi o lanzamento, Barcordari vai sopaus e adentro, con algo de fortuna, chega o primeiro gol do buenense, Moisés Simes. Pois sí, sigue coa súa racha de lanzamentos en fallantes dos 7 metros. Agardamos que dure moito máis. Vemos agora como ataca o equipo do Abanca de Mar León por mediación de Alex Lodos. Vai forte Alex Lodos, saca falta en ataque Juan Quintas e o balón que vai a sair por parte do equipo galego. Aí estaba queixándose Santi López de un impacto de Carlos Álvarez. Os colexiados consideraron que non foi nada e sigue o partido perfectamente. Tamén vemos como a afección de Cangas comeza a animar xa de maneira intensa. Vai Raymond Todd buscando un para un, Martín Gallo, Javi Azurmendi non chega. Vemos aí unha falta de Juan Castro, tirando un pouco de veteranía aí Mendu nesa falta, verdade? Sí. Non permitiu aí ese un para un de Javi dun extremo hábil por parte do Cangas. Aí vai Raymond Todd, busca a penetración adentro. Sí. Anulado por falta. Efectivamente, foi falta. Vai sacar Juan Quintas. Raymond Todd contra Alberto Martín, bellos coñecidos. Aí vai Martín Gallo, que toque de muñeca, ¿no? Parece que está entrando en xogo xa o Balonmán Cangas. Vamos a ver se o Ademar convirte ahora o gol de Darío Sanz de o extremo esquerdo. Moi ben a transición do Ademar, como sempre, ese xogo rápido que buscan a facer moito dano. Hai que intentar parar esas transicións e facer o xogar en posicional, que é onde máis cómodo está o Cangas. Sí, sobre todo despois dos últimos partidos que temos visto aquí no Gatañal, donde a defensa do Balonmán Cangas mellorou notablemente e como ben apuntas Mendu, vai a ser unha clave do partido seguro para intentar levarse a victoria. Vemos a Raymond Todd como move o balón, Brais o lalinense intenta buscar lanzamento directamente fora. Arranca ese contraataque por parte do Ademar de León. Vai Alex Lodos, Adelino Pestana, Santi intenta frenalo, chega o balón a Juan Castro, anulado por falta.
Dicías, Mendu, que a defensa posicional pasa a ser unha das claves do Cangas. Que podemos falar dese ataque? Sen dúbida, como sempre, o Cangas siéntese moito máis que a defensa posicional. Vemos agora o gol de Alex Lodos nun 1-1 moi potente, característico, marca de la casa do canteirán leonés. Ten o balón Santi López que intenta penetrar frente a Popovic. Golpe franco para o equipo galego. Vamos a ver cómo se desenvolve o partido, pero estamos seguros e convencidos de que vai a ser un gran partido entre dous equipos que atravesan un moi bo movimento de forma. Chega o balón para Brais, sigue para adentro e parada de Saiz. Moi boa parada, non, Mendu? Se demostrou no partido da semana pasada cando estuvo no campo que estuvo moi ben a portería. Logo lesionouse e aí foi cando nos aproveitamos para marcar unha diferencia, pero os minutos que estuvo no campo a semana pasada tamén foron moi bons minutos de xogo. Sí, un dos grandes porteros da Liga, non só. Atención que recupera o Cangas. Sube Santi López esa segunda oleada buscando 1-1, chega o balón a Moisimes. 7 metros por defensa interior de Adelino Pestana. Supoñemos que lanzará a Menduiña, esperemos que siga con esa racha, ¿no? Sí, hai Moisés aí e esperemos que siga, que sea o luz de o partido de hoxe. Salta ao campo Álvaro Pérez, o xogador campeón do mundo cos hispanos junior, que vende facer un grandísimo partido no encontro ante Huesca. Vemos aí a Moisés Simes frente a Álvaro. Primeiro amago, adentro Moi. Sigue a racha, efectivamente, Adri. Chega o ataque co 3-2 no marcador. Soga o Ademar de León por mediación de Juan Castro. Alex Lodos que entra buscando os 6 metros. Adelino Pestana, Soga con Alberto Martín. Volta para Adelino Pestana e nova parada de Encio Fernández. Como está o porteiro caboverdiano? Xa foi un xogador importante outro día e parece que hoxe ten ganas de volver a selo. Vemos aquí ahora a Carlos Álvarez saliendo da zona de extremo, un xogador moi polivalente. Juan Castro co balón no centro, busca 1-1 con Juan Quintas e adentro. Moi bo 1-1 de Juan Castro, este tipo de xogador, un superclase que agardamos que o poidamos disfrutar ainda que ahora que ven Sesa en Suiza moito tempo máis. O ataque cangués por parte de Martín Gallo, Soga co pivote, conecta con Juan Quintas e adentro o 4-3 o marcador do capitán Juan Quintas tras unha boa circulación de balón e unha boa asistencia de Martín Gallo. Chega o gol agora de Darío Sanz, o segundo na súa conta particular, e vemos que o Ademar ven con moita intensidade, que se quere levar o partido igual que o Balman Cangas, verdad? Será unha das claves seguro. Vemos o equipo do Cangas que xoga Javi Azurmendi. Que golazo de Javi Azurmendi. Moi bo gol do xogador de Lalín, que anota o seu primeiro gol na Copa do Rei e tamén na temporada co primeiro equipo. Hai agora falta no ataque ademarista. Outra nova circulación de Darío Sanz. Un xogador marca de la casa de Ademar tamén. Extremo rápido, habilidoso e con moita calidade na definición. Sí, ademais deses extremos que saen da súa zona da esquina, que saben xogar, saben desenvolverse. Non así que nas categorías baixas xogaron moito posto e ao final síntese cómodo nesas situacións. E agora vemos unha recuperación de balón do Club Balonmán Cangas. Sí, parece que están asustando esa defensa, como ti dicías, e recuperan o balón para poñer o 6-4 no marcador. Chega o central do equipo, Raymond Tot, o húngaro, ordena o ataque posicional e vemos que se coloca no lateral esquerdo. Martín Gallo, Raymond Tot, Martín Gallo que volve para arriba e adentro. Outro gol do xogador vigués Martín Gallo, que está a facer un notable encontro nestes primeiros 9 minutos. Vemos outra parada de Elcio Fernández.
recupera o balón o Cangas e sale a contra na segunda oleada. Cuidado con Martín Gallo, que moi ben defendido por Darío Sanz. Sigue Santi López e Popovic detén a ofensiva rival do equipo galego. Hai que destacar tamén a esa defensa central tan potente que ten o Ademar de León con Popovic e con Alberto Martín. Un bloque central moi difícil de batir. Sí, é un bloque central moi consolidado na categoría xa. Sabemos nós que Alberto Martín é un moi bon defensor, que deben de estar aquí 2 anos formándose tamén no campo, e agora sufrimos en contra. Ahora vemos o contragolpe por parte do Ademar. Darío Sanz de novo, outro golazo de Darío Sanz. Previamente a parada de Seidbar Cordario, lanzamento de Javi Azurmendi. Outra acción de transición por parte de Ademar, que é onde está encontrando a maioría dos seus goles. Al 5 goles e 3 foron en transición. Entonces, o Cangas se quiere crecer o partido e tenta ajustar esa transición defensiva. Efectivamente, ademais, como xa comentabas antes, as intervencións de Seidbar Cordari serán importantísimas para o equipo ademarista. Vemos no campo ahora o xogador egipcio Mohamed Esam por parte do Cangas, que intenta conectar con el Raymond Todd, pero o árbitro indica falta. Tengo o balón Alberto Martín. Saca o balón Brais para xogar 1 para 1 con Raymond Todd. Sigue Raymond Todd, non atopa pase. Aviso de pasivo por parte dos colexiados. Ten que lanzar. Intenta conectar con pivote, pérdida de balón do Balonmán Cangas. Sale Alex Lodos a toda velocidade e monta o ataque ademarista, buscando 1 para 1 con Martín Gallo, Juan Castro para dentro e Mohamed Esam que xa intervén para frenar os intereses leoneses. Vemos aí a Alex Lodos outra vez 1 para 1, un xogador moi potente que acabamos de ver como acaba de sacar unha exclusión, verdade? Sí. Vai usar moito centro de gravedade, va a buscar esa acción de 1 para 1 e saca a expulsión a Martín Gallo. Sí, Alex Lodos é un xogador que está gozando de moitos máis minutos e demostrando a súa calidade despois da saída de Milosavljevic, o nantes francés. Xa no partido de ida, perdón, no partido de volta da Liga Sobal foi un dos mellores xogadores do Ademar e hoxe parece que ven con ganas de seguir sendo ese xogador importantísimo para o Abanca Ademar de León. Arranca o ataque, vemos agora a Rodrigo Pérez Arce no lateral dereito, primeira liña de jugóns por parte do Ademar, volve a intentalo Alex Lodos e desta vez consigo tanto. Gol para o Ademar que pon o 6-6 no marcador, empate neste minuto 11 e medio de partido. Agora se o Cangas non nota demais esa situación de inferioridade, é capaz de asustar e non perder polo menos de moito esa inferioridade numérica. Iso é, vemos que agora o equipo de Cangas xoga sin porteiro para igualar a situación na parte ofensiva. Entra no campo Rafael Andrade e dirixe o ataque Rares Fodorean, o rumano. Xoga o balón Santi López buscando ante Santista, que tamén acaba de entrar no campo. Vai forte Rares Fodorean, sigue para Santi, moi boa circulación, que non chega ao seu destino. Moi boa intervención defensiva de Darío Sanz. Unha situación de defensa impar, indo a montar a transición hacia o exterior, e bueno, agora Se anima agora Vemos agora a Rodrigo Pérez Arce nese 1 para 1 e volve a parar Elcio Fernández, que xa leva, se non me equivoco, 4, verdade? Está nun gran momento de forma, igual que Jorge Pérez, e son unha das claves deste gran rendemento do Balonmán Cangas, que leva, contando os partidos de Copa e de Liga Plenitud, 6 partidos invicto. Vemos como apreta o Gatañal, volve a salir Rares Fodorean ao centro do ataque cangués, nesa 6-0 moi presionante do Ademar de León, con 3 xogadores, 2 deles con forte lanzamento como Andrade e Rares Fodorean. Aí vai Andrade precisamente, intenta penetrar e falta. Bueno, Mendu, poderíamos destacar que non estamos acostumados a ver tan pouco en acción, e iso para o Cangas é bo a Carlos Álvarez, verdad?
Sí, un xogador que está sendo un dos grandes protagonistas deste Ademar de León neste ano, que está agora mesmo situado en competición europea e que quere seguir aferrándose a eses postos. Só o balón Alex Lodos para Juan Castro, sale Mohamed Sam, que bloca e intercepta o ataque. Saca rápido agora Santista, busca un para un Rare, Juan Castro con Rares. Chega o balón ao pivote que non consigue Santista agarrar e comeza de cero o ataque ademarista. Presiona o público de Gatañal ante esta situación que levanta os brazos de pasivos colexiados. Entra Wasiak entre 1 e 2 para dentro. Primeira vantaxe do Ademar de León no que vamos de partido, chega no minuto 14 e medio. E bueno, parece que Ademar comeza a asustar as súas pezas e Cangas en defensa está intentando atoparse cómodo, ¿no? O que lle falta nos primeiros minutos está topando ahora o Ademar. Parece que xoga o balón, empata o partido o Balonmán Cangas. Chega Alex Lodos outra vez nun 2 para 1 que conecta con Santista e adentro. Gol de Santista do pivote brasileiro, 7-7 no marcador. Sí, parece que están atopando situacións cómodas co pivote aí na línea de 6 metros, a ver se son capaces de asentar aí o doble defensivo da zona esquerda o Balonmán Cangas para tapar esa línea de pase co pivote. Pois vemos como Ademar sigue por diante no marcador. Agora ordena Raymond Todd colocar a Brais no centro a buscar ese un para un con Santista, intenta adentrar, pita falta moi ben defendido por Santista, que está aí alegrándose desa boa defensa que fixo. E vemos como se bregan no pivote tanto Mohamed Sam como Guillerme Santista. Vemos como se disculpa ante os colexiados e volta a empezar para o Balonmán Cangas. Loita na línea de 6 metros Mohamed Sam, ten coas pedras que mover aí na línea. Seguro que sí, unha batalla moi dura para o pivote egipcio e agora vemos como Cangas sigue atacando, está un pouco máis espeso, conecta Mohamed Sam, Andrade con Mohamed Sam e chega o gol do egipcio, o seu segundo gol aquí no pabellón do Gatañal, contra moi rápida por Darío Sanz, que está sendo un dos nomes propios do Ademar, e falta sacada por Javi Azurmendi e Rafael Andrade. Estamos falando desa situación na línea de 6 metros que ten unha boa pelea aí con Mohamed Sam e mira, conseguimos atopar esa línea de 6 metros e facer unha boa situación de lanzamento para poner igualada no marcador. Efectivamente, vemos como xoga agora Oliveira, o xogador cedido polo Porto. Balón para Juan Castro que se busca elevar. Defensa contundente de Mohamed Sam que se eleva ese cartón amarelo, o primeiro no conxunto galego. Vaya xogar o Ademar de León con un desdoblamiento del pivote. Oliveira, Juan Castro que busca adentrarse, intenta xogar co pivote e non o consigue. Balón para o Cangas, saca rápido Elcio Fernández. Vemos a Santi López como non frena nada. Chega o balón para Javi Azurmendi e adentro o segundo gol de Javi Iglesias Azurmendi, que está aproveitando moi ben a súa oportunidade, ¿no? Sabemos correr nesa situación cando se señalan e mira, outra vez unha arriba no marcador e outra parada de Elcio. Parece que sí, que chega outra parada de Elcio, que está dando un recital e que se fai cada vez máis grande na portería do Balonmán Cangas. Precisamente Javi Azurmendi que sale do campo, entra Martín Fuentes, o xogador procedente do Siria de Carballo, no extremo dereito, e temos algún dato interesante que aportar de Martín Fuentes, verdade, Mendu? Sí, Martín é un xogador que desenvolve mellor no extremo esquerdo, que xa ten xogado na Liga Asobal, pero bueno, a man esquerda úsana bastante ben tamén, a ver como se desenvolve no extremo dereito, porque está acostumado a xogar nese posto, sobre todo no equipo filial. E aí chega o gol de Rafael Andrade, que fai o 18 no marcador. Un xogador que está volvendo a coller a súa mellor versión e que vai a ser moi importante neste equipo cangués. Chega agora a boa defensa de Mastiman, que provoca pasos do xogador polaco Wasiak e arma o contraataque Mastiman. Balón para Rares, que intenta adentrarse, adentro Rares. O
11-8 no marcador, máxima renta do Balomán Cangas, que se ve obligado o equipo técnico de Dani Gordo a pedir tempo morto. Vemos que como se levanta o pabillón do Gatañal para animar os seus e o seu clásico cántico. Cuando son capaces de defender, a tope a ver, desde arriba y a ver cómo es capaz de asultar o León ahora. Veremos que planteas entón Dani Gordo, moi bo apunte de Menduiña. Estamos vendo ese tempo morto de Nacho Moyano que intentará manter o nivel. E vemos como xa, además León ten as cousas moi claras e se mete xa no partido para intentar revertir esta situación. Chega o cambio na portería de Ademar neste tempo morto, entra Álvaro, o internacional cos Hispanos Junior e Juvenil. Vamos a ver si mellora o porcentaxe de Said, que é un gran porteiro, pero ese non estaba sintiéndose de todo cómodo. Só o balón Rodrigo Pérez Arce, balón para Wasiak. Chega Juan Castro, que sigue circulando o balón, recupera a Rodrigo Pérez, que vai intentar entre 1 e 2, e nova parada de Elcio Fernández. Falta en ataque agora. Chega o balón, que golazo de Carlos Álvarez, que si antes o decimos, parece que xa se vai a intentar meter en xogo porque é un xogador super competitivo e que está rendindo a un grandísimo nivel no Ademar de León. Está rendindo un nivel moi bo. Nesta tempada, nestes últimos meses, ha sido nomado xogador do mes de marzo, se non me equivoco. Efectivamente. Xogador moi competitivo, con moita calidade, que está demostrando. Atención ao gol de Marc Stiman, o brazo de Thor do Balomán Cangas, que se estrena no marcador para poñer o 12-9 no electrónico. Juan Castro, que busca o cruce con Rodrigo Pérez Arce, e adentro. Isto vai a ser unha das claves do Ademar, creo eu, non Mendu, esa conexión entre Juan Castro e Rodrigo Pérez, eses dous jugóns, podemos dicir, non? Sí, sen dúbida alguma, vai ser unha das claves. Ao final tamén é generado por esa situación de movilidade do balón, coa transición ao desdobramento dos extremos, como agora estaba Carlos de tocado, ese genera que se desconta a defensa do Cangas e esa situación de cruce e consiga unha situación de penetración moi clara polo medio. Aí teñen unha calidade de definición moi grande os xogadores de León. Vemos agora Marc Stiman, que volve a intentalo, agora de cadeira o seu segundo gol. Marc Stiman 2 de 2. Vemos que temos algúns problemas técnicos coa conexión de Adrián Menduiña. Intentaremos solucionalos nestes minutos para poder escoitar os apuntes que nos está facendo, que está ademais acertando bastante nesta situación agora que Carlos Álvarez mete o seu segundo gol. Entrou no campo agora por parte do Balomán Cangas Eduardo Mendonça e tamén por parte do Ademar Adrián Casqueiro, un xogador moi polivalente que pode actuar tanto no 2 defensivo como no extremo esquerdo. Un valor moi útil neste balonmán moderno, tan rápido e tan eléctrico. Vemos agora como Brais González intenta penetración, xoga con más, recupera o balón Casqueiro e agora Rafa Andrade, que o intercepta. Vai a buscar o 2 para 2, Marc Stiman, que pide calma ao seu equipo e propón un cambio de ritmo. Vai a frenar un pouco o xogador danés o partido para intentar manter esa renta de 2-3 goles que está tesourando esta primeira metade. Vai Brais González, que intenta penetración diante de Santista. Falta, protesta Brais González por un agarrón do xogador brasileiro, pero os árbitros consideran que siga adiante todo. Bueno, Mendu, falábamos antes de que o Cangas non se acababa de atopar en defensa, pero ahora en ataque está xogando moi desenvolto, verdade? Sí, bueno, acabas de decirlo, he perdido a balón de Brais, a ver Rodrigo agora no contraataque, e bueno, ponse aún con
este gol de Rodrigo Pérez Arce agora mesmo? Sí, unha moi boa intercepción dos xogadores do Ademar, un robo moi limpio e un contraataque directo, algo tamén que é moi característico deste Ademar, non? Ese xogo rápido de contraataque. Sí, como dixemos antes, o Ademar ríxese por esa situación de correr tanto antes do gol como despois. Vemos como xoga agora Rafael Andrade, interceptado pola defensa central do Ademar de León, e vai a poñer o pivote portugués en marcha este novo ataque do Balonmán Cangas con 13-12 no marcador. Xoga Marc Timan, agarrado polo equipo por Guillerme Santista, falta e a seguir. Agora tempo morto solicitado por Nacho Moyano, que non quere que o Ademar de León se achegue e empate o partido, verdade? Pois sí, ademais un bo tempo morto, creo eu, un tempo morto pedido para que non sexan capaces de por diante, e ao final a ver se agora é capaz de asustar esas situacións de ataque que estamos tendo algunha pérdida máis que antes. Bueno, a ver se dá coa tecla de Nacho. Seguro que sí, vemos tamén as indicacións de Dani Gordo, que está pedindo maior intensidade aos seus xogadores porque xa se volven a topar cómodos en defensa e vai a ser unha das claves, como xa dicíamos antes, deste grandísimo partido que estamos a vivir aquí en no canle de YouTube do Balonmán Cangas, con, recordamos, resultado Frigoríficos do Morrazo 13, a banca Ademar de León 12 no minuto 22:58. Bueno, Pepe, estabas falando antes de Marc Timan, podemos falar dele, unha nova incorporación no mercado de inverno para suplir a baixa de Juan del Arco. A verdade é que caeu con Boupé aquí en Cangas, non? Por suposto, ademais, bueno, vemos a parada agora de Álvaro, a lanzamento de Rares, sí, efectivamente, como apuntabas, Mendu, un xogador que caeu con moi Boupé, moi competitivo e que está a dar grandes tardes de balonmán aquí no Gatañal, se ha considerado un dos grandes protagonistas desta segunda volta do equipo morracense. Vemos como xoga o balón Rodrigo Pérez Arce para Wasiak. Intenta penetrar Juan del Arco, que xoga con Casqueiro. Casqueiro adentro. Golazo do xogador canteirán leonés Adrián Casqueiro, que pon o empate no marcador. Parece que as cousas llevan ben agora ao equipo de Dani Gordo, que está cada vez asustando mellor en defensa e en ataque, e empatan o partido. Pois sí, sobre todo está facendo moito dano coa continuidade hacia o lado esquerdo do seu ataque, tanto antes como un Darío Sanz como agora con Adrián Casqueiro. A ver se son capaces de asustar un poquinho, non chega tan clara o gol de Mendonza. Gran gol agora, gran conexión de Marc Timan con Eduardo Mendonça, outra das incorporacións no mercado invernal, o pivote portugués que estivo ausente nos dous partidos anteriores e que quere gozar de protagonismo neste partido para poñerlle as cousas complicadas tanto a Juan Quintas como a Mohamed Esam. Xoga o balón agora Wasiak, que lanza potente, lanzamento corto, golazo do xogador polaco do Ademar de León. Estamos vivindo un partido moi asustado. Agora vemos un cartón amarelo para Dani Gordo polas súas protestas, que consideran os colexiados Santiuste Escudero Santiuste, que foi un pouco esa protesta desmedida. Seguimos no partido con Marc Timan, Rafael Andrade, xoga o balón Rares Fodorean, que busca lanzamento no centro, se coloca, se acomoda, el lanzamento fora directamente. Vaise o balón a Rares Fodorean, que lle está costando un pouquiño entrar nesas situacións de lanzamentos de 9 metros. Sí, non é capaz de encontrar boas situacións de lanzamento. Ao final está tendo un poquito de contacto no lanzamento e non está cómodo nesa situación. A ver se é capaz de cambiar esa dinámica para sentirse un pouco máis cómodo e aportar nesa situación de lanzamento exterior que ten bo lanzamento exterior. Iso é, mentras mirábamos unha nova parada de Elcio Fernández e un novo ataque para poñerse un arriba ao Balonmán Cangas. Santi López, marca de la casa, gol de Santi López, que pon o 15-14 no marcador. Xoga o Ademar por mediación de Juan Castro, que busca un para un con Santi. Atención, hai exclusión por un forcexeo entre Alberto Martín e Eduardo Mendonça, e o xogador portugués mira os 2 minutos. Vemos agora como Eduardo Mendonça estaba protestando, e agora Nacho Moyano, que recibe o cartón amarelo
por esa protesta, porque non entende o a situación do colexiado, o que pudemos vernos aquí e que foi un por deseo e o árbitro considerou que tiña que ser 2 minutos, non? Sí, consideraron iso, ao final había un agarrón sen balón e consideraron que a estas alturas de partido viñan os 2 minutos. Agora a ver como afronta o Cangas esa inferioridade numérica que no primer tramo de partido costounos moito e foi cando se foron eles un pouco no marcador. Pois vamos a ver como soluciona a papeleta o Clube Galego e o Clube Castelán Leonés. Aí conecta moi ben Juan Castro con Santista adentro. Unha conexión que lle dá moitas alegrías ao Ademar e que agora pon o 15-15 no marcador. Vemos como vai a sacar o Cangas nestes casi 26 minutos na búsqueda de seguir por diante no marcador. Vacía portería o equipo galego e xoga con Juan Quintas no pivote, Martín Fuentes extremo dereito, Rafa Andrade lateral dereito, Mads Timan comandando, Santi no lateral e aí vemos a Mario Dorado que non o comentamos pero é unha das novas incorporacións no campo nestes segundos 15 minutos de partido. Aí vai Juan Quintas como xoga o balón con Andrade, busca a situación de un para un Santi y López. Arriba Rafael Andrade, novo gol do caboverdiano que está nun gran momento. Atención agora, que situación na que Santista acaba de lanzar a portería e Santi acaba de facer unha das paradas da xornada. Sí, foi capaz de replegar ben Santi López e atallar ese lanzamento, xa que Elcio ainda non estaba na portería. Foi unha gran parada nese lanzamento de Guillermo Santista que quiso aproveitar a situación de desvantaxe do Cangas, non o conseguiu anotar e só o Cangas a falta de 3 minutos para poñerse 2 arriba no marcador. Santi López buscando a Santista, chega o balón a Rafa Andrade que intenta conectar, Santista o defende, falta. Rayando, como dicíamos, a moi bo nivel a defensa central do Ademar de León, que non fai estar cómodo en ningún momento o Balonmán Cangas nesa zona central. Non, está lle costando un pouco, sobre todo na situación de inferioridade numérica, están forzando a situación de pasivo. Ten a situación agora de Max Siman, que conseguiu contactar con Juan Quintas na línea de 6 metros, poñer ao Cangas 2 arriba no marcador nesta inferioridade numérica. Agora saca os 6 no campo. Vaya calidade que ten Max Siman, como conectou con Juan Quintas, co capitán, que pon o 17-15 no marcador. Vai Rodrigo Pérez Arce nun gran 1 para 1, 7 metros por defensa interior de Rares Fodorean. A verdade é que ese 1 para 1 de Rodrigo pode facer moito dano con espacios e se acaba de demostrar nesa gran penetración que acaba de facer o xogador Castelán Leonés. Apreta ahora o Gatañal ante o lanzamento de Carlos Álvarez. Elcio Fernández, Carlos Álvarez para Elcio Fernández. Que paradón de Elcio Fernández, o lanzamento de Carlos Álvarez e chega, estamos falando dun gran partido de Elcio. Sí, está topando os balóns, está mantendo o Cangas no partido. Unha mágoa ese rebote de Rares que non estaba atento nesa situación, pero bueno, agora toca defender outra situación para manter esta situación no marcador. Vemos a Carlos Álvarez no centro, comeza a entrar en acción o xogador canteirán do Cisne, que é, como xa dicíamos, un xogador moi competitivo e que ten ganas de entrar máis en acción. Reclama o público cangués pasivo, todavía non levantan as manos os colexiados. Organiza o ataque Juan Castro, gran capitán leonés. Busca ese 1 para 1, chega para Rodrigo que vai a buscar o 2 para 2 con Alberto Martín e outra parada de Elcio. Nova parada de Elcio Fernández. Celebra o Batañal mentras Santi intenta por orden o ataque. Rares que busca 1 para 1. Adentro, recolle o balón Juan Quintas. Falta. Moi ben defendido por Alberto Martín e Juan Castro. Reclamaba Juan, parece que defensa interior, pero non, parece ser que defendeu moi ben tanto Juan Castro como Alberto Martín. Bueno, entramos xa neste último minuto da primeira parte, a ver se o Cangas é capaz de manter esta renta de 2 goles. Agora parece que os 2 porteiros están intervindo moi ben no partido. A ver agora nestes últimos 30 segundos que nos depara. Xoga o balón Raymond Todd, que intenta conectar con Andrade, non é capaz. 20 segundos para a finalización do encontro. Pode seguir o Cangas coa máxima renta. Si, no, xoga o balón Mads Timan, Raymond Todd. Balón para Rafa Andrade, chega o balón a Martín Fuentes coa dereita e adentro. Gol de Martín Fuentes co brazo
brazo esquerdo, cuidado que chega Casqueiro, adentro, que golazo de Casqueiro, non terminou de asustar o equipo galego que xa se vía con ese +3 no descanso, pero como falábamos antes, además é un gran equipo que xoga moi rápido contraataque. Sí, sí, como pudimos ver nesta última acción, gol recibido a falta de 5 o 6 segundos, rápido a sacar de centro para poder topar esa situación de lanzamento do extremo esquerdo nunha boa situación, metendo outra vez gol, que como dicimos, donde máis dano nos están facendo. Moi ben, Mendu, pois agora vamos a deixarvos no descanso, volvemos en 10 minutiños. Non somos os especialistas, pero esperemos que estedes tendo unha moi boa retransmisión. make me dance. You make my heart beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're
Moi boas de volta, comeza o partido, problemas técnicos co meu compañeiro Mendu solucionados e vamos a disfrutar dunha gran segunda parte. Sí, comeza esta segunda parte con 2 arriba para Balomán Cangas, quedan 30 minutos trepidantes de moi bo balomán. De seguro, vemos como xoga o balón Raymond Todd no 2-1, gol de Raymond Todd. 3 arriba para Balomán Cangas, ataca rápido Ademar de León. De mediación de Juan Castro, Alex Lodos. Se balón para Guasia, Carlos Álvarez intenta entrar. Moi ben asustado por parte do Balomán Cangas e volta a empezar para o conxunto ademarista. Chega o balón a Juan Castro, balón para Guasiak. Juan Castro contra Rares Fodorean. Alex Lodos que busca penetración, cara adentro. Balón, defensa interior de Mohamed Sam. Non podo dicir que sino 2 pés dentro. Sí, Defensa sen dúbida interior. algún, pero serado por o bo bloqueo de Santista. Ao final, ese bloqueo é sustancial para que formar o espacio para Juan Castro nesa situación de penetración. E vai Juan Castro contra Elcio. Juan Castro adentro, Juan Castro, fácil ese gol do xogador do capitán do Ademar que pon o 19-17 neste primeiro minuto e medio de partido. Sí, comezan sendo ese equipo cos 2 goles, a ver como sigue esto. Sí, seguro que, como xa dicías antes, vai a ser trepidante a loita por entrar no top 8 da Copa do Rei. Vemos agora Mads Timan, Rafa Andrade, Raymond Todd. Ten que volver a ordenarse o conxunto morracense. Están un pouco cada no lado contrario. Raymond Todd que intenta entrar, xoga para que esa parada de Álvaro, parada do porteiro. 7 metros que pita o colexiado deportivo por situación de defensa interior de Alberto Martín. Esa situación non sei hasta que punto influiría no fallo no lanzamento de Mohamed Sam, pero bueno, 7 metros sinalado por os árbitros. Aí vai Moisimes o lanzamento, Moisimes, lanzamento o longueiro, enganou a Álvaro, pero non conseguiu facer gol. Pois bueno, rematou a racha positiva nos 7 metros de Moisés Simes, como falábamos na primeira parte. Ainda así, moi ben lanzado 7 metros enganando o porteiro, cunha mágoa que non dera entrado ese balón. Pois sí, agora xoga o Ademar para poñerse a balón para Alex Lodos, intenta penetrar, unha xogada un tanto extraña. Falta, indica falta os colexiados Escuderos Santiuste por contacto de Santi López. Vai mover o balón Santista para Juan Castro. Alex Lodos que intenta penetrar e adentro. 19-18 no marcador, gol de Alex Lodos. Ataca o Balomán Cangas para poñer o +2 no marcador. Aí vai Santi López. Adentro Santi López. MVP, como se lle coñece no Gatañal. Aí vemos como o público se refira a él como MVP. 20-18 nestes 3 minutos case e medio da segunda metade. Chega o balón para Alex Lodos. Fala con Juan Castro que ordena a xogada. Sale Carlos Álvarez a buscar seguramente unha situación de 1 para 1 aí no centro contra Rares Fodorean. Alex Lodos para Juan Castro. Lanzamento a Juan Castro e parada de Encio Fernández que sigue o seu. Sí, sigue o seu atallando balóns complicados, pero bueno, a ver si consigue o Cangas ahora asustarse un poquinho máis en ataque. Efectivamente, habría que destacar unha cousa do conxunto galego nestes últimos partidos e as poucas perdas de balón que está tendo en comparación co primeiro tramo da primeira volta da Liga Sobal. Sí, por suposto, unha das situacións tamén que fan que os resultados positivos por parte do Balón Cangas empecen a chegar. Aí vemos como Mads Timan ten o balón, busca non sabemos se un fly, perdeu o balón Rafa Andrade e forma o ataque en segunda oleada o Ademar de León. Balón para Guasiak, ordena Juan Castro salir a Guillermo Santista. Marca Rafa Andrade nunha falta perigosa, pero non, sigue o balón e perde o balón o Ademar de León, recupera o conxunto galego. Sí, unha situación moi parecida á perda do Balomán Cangas no ataque anterior. Rebote para Moisimes, liftado polo pau corto
lanzamento típico de Moisés Simes que engana o portero do Ademar de León. Sí, como se soe dicir, dende Bueu con amor, lanzamento moi típico de Moisés Simes que enganou completamente a Álvaro. Soga o balón a Ademar de León, Juan Castro que busca 2 para 2 con Santista. Diferencia de kilos entre Martín Fuentes e Guillermo Santista. Ahora o balón para Casqueiro, non indica nada o árbitro, sale o contragol o contragolpe o balón en Cangas, balón para Malstiman que conecta con Quesa, non é capaz e agora chega contra de Carlos Álvarez. Casqueiro e que parada de Elvio Fernández que fai unha intervención antolóxica. Ui, parece ser que non se decataron os árbitros deste lanzamento por fora. Apoyou o pé totalmente fora do campo, pero bueno, lanzamento fallado e contraataque do Ademar de León. Casqueiro, el erra de novo. De un Longueiro, vaise grande, vaise o paus. Elvio Fernández e balón segundo deste minuto 6 para poñer o máis 4, máxima renta no partido. Sí, ao final cando un portero está enchufado e é capaz de tallar uns cuantos balóns seguidos, fai que o xogador rival teña que asustar moito máis ese lanzamentos e ao final poden pasar estas cousas dos erros, os paus, os lanzamentos por fora. Bueno, a ver se siguen nesta dinámica, Elcio. Aí vai Malstiman que fai o máis 4 no marcador, lanzamento de cadera que consigue colarse na portería do Ademar de León. Guasia conecta moi ben con Santista e outra parada de Elvio Fernández. Menudo momento de Elvio no partido. Elvio Fernández. Balón para Mohamed Esan, parada ahora de Álvaro, resposta do suave xogador leonés, o lanzamento de Quesa. Moi boa transición do Club Balonmán Cangas para topar unha situación de lanzamento no centro dos 6 metros, pero bueno, no outro lado tamén hai Porteico como leva demostrando o partido e bueno, atallou unha agora. Xoga o balón para poñerse máis 3 no marcador o Ademar de León, faltan ataque ahora de Guillermo Santista. Xoga o balón Malstiman para poñerse outra vez máis 5. E aí vai Raymond Todd que estaba buscando unha penetración. Calma agora o balón ao Club Balonmán Cangas para realizar os cambios ofensivos. E se ordena a volta Eduardo Mendonça ao campo, mentras Raymond Todd organiza o ataque do Balonmán Cangas. Manda a salir o pivote portugués que conecta con Rafael Andrade, balón para Malstiman. Aí vai Raymond Todd. Balón outra vez para Malstiman, moi ben defendido por Santista. E agora o balón que lle chega a Eduardo Mendonça, moi boa asistencia de Raymond Todd, pero non conseguiu adaptar o balón ante a falta do Ademar, Eduardo Mendonça. Si, unha mágoa, porque o balón chegaba a unha situación en 6 metros, pero bueno, defendeu unha ben o Ademar de León. Atención, xogada en pasivo para o Balonmán Cangas, Andrade arriba, directamente fora. Lanzamento de Rafael Andrade, directamente fora, que non consigue manter ou máis ben conseguir ese máis 5 Balonmán Cangas no marcador para xogar estes 22 minutos que quedan con un pouquiño máis de soltura. Apreta o pabillón do Gatañal agora na defensa do seu equipo mentras entra no campo Adelino Pestana. Momento moi importante este para Ademar de León, que está con a renta de 4 abaixo e necesita atopar unha situación clara de lanzamento para acercarse no marcador. Pero bueno, outra situación de Elcio que para unha situación na que entra o xogador do Ademar por 1-2 e é capaz de atallala de novo. Estáse facendo moi grande Elcio na portería do Balonmán Cangas. Efectivamente, está sendo o nome propio do equipo cangués. E vemos como se encende o sempre activo público do Gatañal, que anima os seus para que busquen por terceiro ataque consecutivo ese máis 5 no marcador. Novo balón Santi López ante a presión de Adelino Pestana que non permite xogar con Malstiman. Chega o balón a Danés, balón para Martín Fuentes, circula Martín Fuentes, atención, defensa interior, perdón,
situación de pisando de Eduardo Mendonça e recupera o balón o Ademar de León. Parece que se está resistindo, non Mendú, este máis 5 no marcador para o Cangas. Sí, parece que estáse resistindo, pero nas dúas porterías. O Ademar non é capaz de meter gol e o Cangas tampouco é capaz de aumentar esa renta. E bueno, agora chega esa situación de continuidade para que o extremo esquerdo do Ademar de León consiga facer ese bo gol desde a esquina e poñer o máis 3 no marcador para o Balonmán Cangas. Un golazo sin dúbida, demostrando a súa calidade de Darío Sanz, que está a demostrar porque é un dos grandes extremos desta competición. Xoga o balón Rafael Andrade, Santi López, Eduardo Mendonça, no centro do ataque Brais González. Busca lanzamento, conexión que erra ahora, comete un erro na conexión con Eduardo Mendonça. Rafael Andrade e volta o balón para Adelino Pestana. Alex Lodos na búsqueda dese 22-20 no marcador. Falabas ao principio do partido, Mendu, que iba a ser un partido trepidante e non nos está defraudando. Sí, desde o minuto 1 mirouse que os dous equipos iban a facer un partido moi duro e bueno, agora sigue esa renta de máis 3, pero para poñerse a máis 2 solo e acercarse no marcador o Ademar de León. Quedan 19 minutos por diante, que é moito partido. Efectivamente, pode pasar de todo. Xoga o balón Juan Castro para Alex Lodos, bloqueo de Darío Sanz, adentro. Alex Lodos pon o 22-20 no marcador. Outra situación moi parecida á situación de 7 metros de antes de Juan Castro, que se era esa situación de superioridade co bloqueo do pivote. Pois sí, están xogando moi ben. Neste caso foi no desdoblamento de Darío Sanz e aí asustou o conxunto leonés para facer o 22-20 no marcador. Xogada agora falta sobre Brais González de Adelino Pestana. Vai a sacar Eduardo Mendonça para intentar que o Cangas se volva a poñer máis 3 no marcador. Brais González, Santi López que se anima, parada de Álvaro Pérez. Recupera o balón Ademar, que está buscando ese -1 no marcador para poñerlle as cousas difíciles ao Balonmán Cangas. Sí, parece que o Balonmán Cangas está nun momento complicado, non é capaz de atopar situación de lanzamento clara, leva xa un tempo con ese 22 no marcador. Agora situación de 7 metros para Ademar de León para poñer o máis 1 para o Balonmán Cangas no marcador. A ver se Juan Castro é capaz de superar a barreira de Elcio. Pois veremos agora se é capaz, porque a verdade é que Elcio está cuajando un gran partido, pero Juan Castro é un xogador que se desenvolve perfectamente nestas situacións. Galóns para o capitán do Ademar, que efectúa o lanzamento de penalti, un amago, 2 adentro. Golazo de Juan Castro, que pon o máis 1 no marcador. Como ben apuntaba Mendu, o Balonmán Cangas tendo unha situación de moito sufrimento nestes minutos do partido. Veremos como se soluciona. O que si temos claro é que a afección de Cangas non deixa de animar os seus neste momento importantísimo do partido. Santi López xoga con Javi Azurmendi. Eduardo Mendonça, que busca o pase a Brais González, non o consigue. Rafael Andrade busca a penetración. Moi boa defensa ahora de Ademar. Busca Santi, outra parada de Álvaro, que está competindo con Elcio por ver quen está a ser máis decisivo para o seu equipo. Sí, pero como vimos falando, a situación de lanzamento non é a mellor. Lega con contacto en 10 a 11 metros, é unha situación cómoda para Álvaro na portería. Agora, situación de gol moi clara para o Ademar de León, situación de penetración en 6 metros e tempo morto solicitado por Nacho Moyano para frenar esta sangría neste momento. Parcial de 0-4 no marcador para Ademar de León, pon as tabas no marcador. Como dicíamos antes, había moito partido por diante, quedan 17 minutos e isto empeza de novo. Efectivamente, qué bonito é o balonmán, porque estábamos mirando 3 ataques consecutivos por parte do Balonmán Cangas para abrir fenda no marcador, facer ese máis 5, porque o Ademar estaba o pasando realmente mal en ataque, pero o que fai o Balonmán non conseguir finalizar arriba. O Ademar pudo asustar en ofensivamente. E xa temos aquí o empate no marcador. Partido novo, 17 minutos, como ben apuntas Mendu, por diante. E pode pasar desde de todo neste partido que, insisto,
dado pase a Final 8 para a Copa do Rei. O Cangas agora fai algún cambio para a ver se é capaz de abrir un pouco esa defensa, facer algo máis de dano, movendo esas pezas, cambiando os extremos, entrando Mats e Martín Gallo na primeira línea. Pues vemos aí como Mats comanda os ataques cangueses. Brais González, atención que a punto de robar o balón Casqueiro, e ao final interviu Popovic para evitar ese lanzamento de Javi Iglesias Azurmendi. Mats Timan que perde o balón, Carlos Álvarez sale a contra, intenta frenar a Casqueiro, Martín Gallo e pita falta do xogador do Balomán Cangas. Pois estamos a piques de ver o 0-5 no marcador. Agora ordena Juan Castro o ataque, Carlos Álvarez no lateral dereito, cambio de cromos con Adelino Pestana, e seguro que vamos a ver unha boa terna Mats Timan versus Carlos Álvarez no lateral dereito. E vai Alex Lodos que busca unha situación cómoda de lanzamento. Juan Castro xoga co pivote, moi boa defensa do Balomán Cangas, moi ben anulado por Juan Quintas en primeira instancia e por Rares en segunda. Sí, moi boa axuda de Rares, unha vez que conseguía librarse de Juan Quintas, propiciando a situación de pasos, polo tanto falta a favor do Ademar de León. Pois vemos agora como se limpia a pista, os equipos se ordenan, falan entre os compañeiros para ver en que termina este ataque do equipo de Ademar, que pode facer o 22-23 no marcador e darlle a volta completamente a ese partido que estaba encarrilado con 4 goles para o Cangas, pero como xa dicías ti, Mendu, no balomán hai moita vida e pode pasar de todo. Moi bo robo de Santi López, anticipando esa situación de pase ao pivote e agora apretando un pouco a transición ao Balomán Cangas. Martín Gallo que intenta penetrar, vai Javi Iglesias Azurmendi, parada de Álvaro. Está en un momento de 12 Álvaro na portería de Ademar, tal como antes Elcio estaba que non conseguía o Ademar abrir esa versa na portería, pois agora é o contrario, e na portería contrario Álvaro pechou a persiana na súa portería, estalle costando moito o Balomán Cangas a topar esa situación de gol. Ese ansiado gol número 23 que non dá chegado, mentras o Ademar busca poñerse un arriba. Xoga Darío Sanz na situación de central, desdoblado, intenta penetrar con moita fortuna, pero que golazo, parecía que estaba perdido e acaba de anotar Darío Sanz un gran gol para o conxunto ademarista. Pois sen dúbida o home do partido, a Darío Sanz, atopando situacións desde a esquina e cando sae desa esquina facendo moito dano tamén, moi importante no Ademar de León no día de hoxe, Darío Sanz. Sin dúbida, vemos agora como o Balonmán Cangas intenta romper esa barreira psicolóxica dos 22 goles. Mats Timan ordena o ataque, xoga con Javi Azurmendi. Vemos o xogador danés como conecta con Brais e con Martín Gallo. Aí vai Brais, intenta penetrar, xoga con Juan Quintas que se acomoda e adentro. Remata esa sequía de máis de 5 minutos sin anotar do Balomán Cangas. Sí, por fin é capaz de meter gol e romper esa barreira dos 22 goles, como ti decías, Pepe. E bueno, agora seguimos un 23-23, esperemos que este gol poida liberar un pouco de sensación de que non eran capaces, seguir facendo un bo xogo e atopando bons lanzamentos a portería. Moi boa defensa agora do Balomán Cangas, que pita penalti por defensa interior de Mats Timan. Acepta esa defensa Mats Timan e volve Juan Castro os 7 metros, pero volve a sair o protagonista do partido de Liga, Jorge Pérez, a intentar deter esos 7 metros. Primeira aparición de Jorge Pérez no partido, despois de cuajar moi boas actuacións nos partidos anteriores. Veremos en que se desenvolve. Juan Castro, o lanzamento, un amago, dous, para Atalla Jorge Pérez, atalla coa man dereita e logo tivo a fortuna de que deu no longueiro da portería.
moi boa intervención de Jorge Pérez para manter esa igualada no marcador. En que momento chega a parada de Jorge, o público agradécello e busca Cangas volver a poñerse un por riba no marcador. Mastiman con Martín Gallo. Mastiman de volta, brazo libre para Martín Gallo, que non é capaz de penetrar. Sigue o balón xogado por o Balonmán Cangas. Falta por agarrón de Carlos Álvarez a Brais González, perdón. Arranca Brais González co balón, buscando unha situación de lanzamento. Conecta con Juan Quintas Mastiman. Moitos brazos, moitas defensas, moitas axudas do Ademar, que se solventa con golpe franco. O público solicita un 7 metros por do Cangas, pero bueno, foi unha moi boa situación de axuda da defensa do Ademar de León. Agora perde o balón Mastiman e volta a empezar para o Ademar na búsqueda dese máis un no marcador 23-24 por mediación de Alex Lodos, que busca unha penetración, conecta con Santista e para Elcio Fernández. Atención a Mario Dorado na contra. Brais González, que busca o lanzamento directamente fora. Precipitouse o xogador lalinense e volta a empezar unha vez máis para o Ademar de León. Alex Lodos para Santista, que acomodou o balón adentro. Situación moi clara, lanzamento. Vemos as protestas de Brais González, os colexiados Escudero, Santiuste, pero quizáis foi un pouco precipitado ese lanzamento de Brais. Sí, quizás foi un pouco precipitado, pero bueno, é unha situación un pouco dudosa. Hai contacto por parte de Carlos Álvarez. Luego os colexiados consideran que non foi suficiente para sinalar nada e bueno, logo aproveitaron a situación de superioridade numérica, xa que Brais quedouse tirado no chan e non pudo chegar a defender. Aí vai o lanzamento de Brais González e hai exclusión para Iván Popovic, que está facendo claros estos de que Brais se acaba de forzar a exclusión, digamos, que se acaba de tirar un pouco. Reclámalle os colexiados que non fan caso ás protestas de Popovic e chega golpe franco, se non me equivoco, para o equipo morracense. Sí, a ver se agora o Balonmán Cangas é capaz de aproveitar esa situación de superioridade numérica. Veremos como se solventa este ataque do Cangas. Volta Raymond Toto Campo, que organiza o seu equipo. Bloqueo de Juan Quintas, Santi López e Martín Gallo no extremo. Aí vai Raymond Tot, que intenta conectar con Mario Dorado. Sigue xogando o conxunto galego. Brais González adentro, falta en ataque. Moi ben. Situación de falta en ataque de Carlos Álvarez, que é capaz de chegar a pechar esa situación de penetración de Brais González sin chegar a invadir a área de 6 metros. Moi boa anticipación do xogador pontevedrés e agora buscando o Ademar a máxima renta no partido pola súa conta. Volve ao campo Rodrigo Pérez nun gatañal, afastado de xente animando, que non quere que se suceda este más 2 no marcador para o equipo leonés. Cuidado que se resbala Darío Sanz, chega o balón Juan Castro, galóns para o xogador, para o capitán, golpe franco. Que veteranía ten Juan Castro, como coloca os seus compañeiros, como leva o tempo do partido. E que importante un xogador así no teu equipo, verdade, Mendu? Sí, sen dúbida algún, un xogador moi completo, con moita experiencia arriba e ao final é capaz de elevar ao ritmo o partido como el quere. Pois sí, veremos como se desenvolven estos últimos 10 minutos nas que xoga o balón Juan Castro, como falábamos antes, lanza e para Elcio, pero o rebote cae a Darío Sanz. Recolócase o equipo de Cangas e acaban de pitar fora de banda, fora de fondo do extremo. No, que recibiu fora de banda. Efectivamente, vai a sacar Elcio, cuidado con esa xogada. Monta o ataque o conxunto de Cangas con esa superioridade numérica. A ver en que se desenvolve isto. Balón para Raymond Tot, Brais González, Mario Dorado adentro. Línea de Mario Dorado, como pudimos ver desde aquí, pisou un pouco a línea de 6 metros, invalidando esa situación de gol. Que importante este era balón para Cangas, pero o árbitro estaba ben colocado e mirou perfectamente a invasión de área do xogador andaluz do Balonmán Cangas. Balón para Alex Lodos, neste caso no lateral dereito,
primeira liña como correu na primeira parte de jugóns, a ver en que se desenvolve isto. Juan Castro, defensa avanzada de Santi, Rodrigo Pérez Arce intenta penetrar, golpe franco. Moi boa axuda de Marc Stiman, que viu en apuros o seu compañeiro Juan Quintas e foi a axudar. Solo balón Rodrigo Pérez Arce, Alex Lodos, situación para un con Santi López. Aí vai Juan Castro, solo balón para Alex Lodos. Parada de Elcio. Outra parada de Elcio. Están de 12 os porteros hoxe nas dúas porterías. Non temos queixa do espectáculo que están dando estes dous porteiros. Sen dúbida alguna. No caso de Álvaro Pérez, un porteiro que partía como terceiro na portería do Ademar, pero que pouco a pouco se está gañando o dereito a ter minutos e sobre todo a ser decisivo neste tramo de tempada. Sí, ao final a súa xuventude fai no estar como tercer porteiro, pero bueno, vaise gañando o posto pouco a pouco. Gol de Mario Dorado agora para poñer a igualada no marcador, 24-24. Por fin ese 24 Balón Cangas, porque solo leva 2 goles nos últimos 15 minutos. Pois sí, que importante este gol de Mario Dorado. Agora saltou con espacio de sobra e conseguiu un gran gol do conxunto galego. Tempo morto agora para Dani Gordo, quere ordenar o seu equipo e isto non foi máis que encender os ánimos da afición do Gatañal, que se levanta para apoiar ao seu equipo neste momento tan importante do partido. Sí, como ben sabemos, a afición do Gatañal arropa sempre o seu equipo para leválo en volandas. Apreta o Gatañal agora para animar o seu equipo e veremos en que remata isto. Pero ten, independentemente do resultado, ten moi boa pinta. Gran partido que nos están a ofrecer tanto Frigoríficos do Morrazo como a banca de Mar de León. Non defrauda para nada e de seguro que o que consiga o pase para a final a 8 será un xusto participante deste torneo. Sí, sen dúbida, Pepe, sen dúbida que o partido está sendo un bo partido de balonmán e o que gañe este partido vai a ser un bo contendente nesa final a 8. Unha final a 8, recordamos que de conseguir a situación de campeón ou de finalista dá acceso directo á competición europea da primeira tempada. Por iso os equipos están tan a full por conseguir ese pase e evitar o Fútbol Club Barcelona. Soga ahora o Ademar de León, brazo de pasivo para arriba, Juan Castro. Soga conecta con Guillerme Santista, bo bloqueo na defensa morracense e volta a empezar para o Ademar de León. Reclama o banquillo de Juan Quintas para que Santista non chegara a esa situación de lanzamento tan claro despois de superar a Rares Fodorean. Pois efectivamente hai unha boa axuda do equipo galego e veremos en que remata este ataque do Ademar de León. Os colexiados avisan o pasivo e veremos como se desenvolve. Juan Castro, o tempo do partido que o leva el. Balón para Alex Lodos, que se intenta levar, conecta con Santista. No dá o gol polo quinto pase no pasivo, así que agora ten Kenda o Balonmán Cangas para poñerse un arriba. Situación de 7 metros provocada por Santi López. Que boa conexión de Alex Lodos co pivote con Guillerme Santista, pero non foron quen polo aviso de pasivo de culminar. Sí, a verdade é que non parecera que houbera oco para chegar ese balón ao pivote, pero bueno, unha boa adaptación do balón de Santista, pero bueno, non subiu o marcador, mala sorte. Veremos agora Mario Dorado lanzamento, golazo de Mario Dorado que encende o público. 25-24 no marcador, 6 minutos para a finalización do encontro e o Gatañal se encende como nas grandes citas apoiando o seu equipo. Ademar de León está apretando o equipo, vemos como Marc Stiman invita a xente a levantarse, a apretar todavía máis, vemos que o consigue Juan Castro co balón, Alex Lodos que non atopa a conexión con Carlos Álvarez e aí vemos esa defensa de Santi López. Moi boa situación de defensa do Club Balonmán Cangas. Que partido, que pedazo de partido nos están a regalar estes dous equipos. Que conexión de Santista co pivote adentro.
que xogador Juan Castro e que desmarque de Guillerme Santista que pon o 25 no marcador. Creo que nun momento clave porque era cando Gatañal máis estaba apretando o Ademar e non se sentía de todo cómodo. Aí temos a Raymond Todd comandando o ataque do equipo do Balonmán Cangas. Ordena a xogada e volve tamén Matt Stiman ao campo. Raymond Todd que busca un para un con Santista, non quen de superalo. Mario Dorado que sale do seu curruncho. Raymond Todd con Martín Gallo que se eleva. Martín Gallo, gol de Martín Gallo. Leva unha boa quenda de lanzamentos. Na primeira parte pudo colocar 2-3 lanzamentos moi bons desde media distancia, facendo gol, e agora volta na segunda parte non unha boa situación de lanzamento e poñendo de novo o Balonmán Cangas un arriba no marcador. O ruido é ensordecedor no Gatañal, que está apretando máis que nunca e o Ademar non consigue atoparse como no ataque. Atención a Alex Lodos, roba máis Timan pero non é quen de recuperalo. Que pasión ten este xogador, será nórdico pero de seguro que ten sangre latina nas súas venas. Alex Lodos, atención que pita pasos de Alex Lodos. Balón do Balonmán Cangas a 4 minutos do final para poñer o máis 2 e como se pon o partido. Pois sí, agora falta de 4 minutos, balón para Balonmán Cangas para poñerse máis 2 no marcador, un balón moi importante. Sin dúbida, protestaba Dani Gordo, unha situación rigurosa dos árbitros, está pitada, seguimos para adiante e vai Javier Zurmendi a desdoblarse. Volta ao seu sitio, Raymond Todd busca un para un, Martín Gallo para Matt Stiman. Chega o momento de Matt Stiman, falta, golpe franco. En que momentos aparece Matt Stiman? Pois en momentos como este, verdade, Mendu? Sí, mirouse outro día no partido da Liga Sobal contra o Cuenca, que foi un xogador moi importante na segunda parte, facendo lanzamentos que acabaron en gol neses momentos importantes do partido. Aí o temos, Depois o gol en apoio de media distancia, gol moi importante como estábamos dicindo. A ver agora esta defensa do Balonmán Cangas. Busca o balón, quere o balón e mete o balón no fondo da portería. Atención Santista, vaya gol agora con certa fortuna de Guillerme Santista. Estos goles tamén valen. Gol rápido do Ademar de León para os intereses do Cangas. Non foi a mellor selección, pero entrou, hai que seguir xogando o partido. Un arriba, Balonmán Cangas contra a banca Ademar León. Como está xogando Santista no día de hoxe, está topando moi ben eses momentos de desmarque, gañando a posición e sobre todo agarrando moi ben esos balóns, esos pases que en algunhas veces son complicados para facer dano nesas situacións. Agora moi boa situación de Javi e Zurmendi nese desdolamento. A ver este toque de Cangas. Vai Santi López buscando un para un con Adelino Pestana. Intentaba o fly con Martín Gallo, brazo de pasivo, busca Santi López unha situación de lanzamento, chega ya Mario Dorado, outra vez pisando de Mario Dorado, sí. Unha situación moi forzada, pero consideramos que sí que pisou a línea nese momento, era unha xogada moi forzada, pero había que lanzar, e Mario é un xogador moi valiente neste tipo de situacións, e así o fixo. Defende o Balonmán Cangas, pide máis Timan os seus, que máis intensidade. Parece que non se escuita Parece que Escudero Santiuste non quere que haxa xente detrás da mesa, e así yo indica, non entendemos moi ben a situación, pero así lo indicou o delegado federativo. Só o balón Rodrigo Pérez Arce, Carlos Álvarez no lateral dereito. Vai Pestana en busca dun desdoblamento, non, volve a seu sitio. Carlos Álvarez para un con Matt Stiman. Soga, balón para Mario Dorado. Chega Mario Dorado, que balón. Mario Dorado para poñerse máis 2, máis de un minuto. Tempo morto para Ademar de León, máis 2 a falta de un minuto. Tempo morto de Ademar. Apreta o pabellón do Gatañal neste momento. Ven unha defensa moi importante para o equipo local para afianzar esa victoria.
Sí, estamos a susto 28-59, 2 goles por enriba, ten que pedir penden bon morto Dani Gordo para intentar conseguir achegarse no marcador, pero estamos, creo que cunha boa defensa do Cangas pode asegurar esa victoria e o pase a top 8. O que hai que destacar aquí, Mendo, é que da igual que haya máis ou menos xente no Gatañal, da igual que sea mércores, sábado ou domingo, pero o Gatañal sempre responde. Vemos a xente completamente entregada animando o seu equipo. Sen dúbida algún, Pepe, ao final o equipo está respondendo e a afición arropa sempre o seu equipo, sexa mércores, sábado, domingo, día laboral ou non, dá gusto con esta afición. Efectivamente, un público entregado, un Balonmán Cangas nun gran estado de forma que pode conseguir ese pase ao top 8, pero está poñendo moi difícil o Ademar de León, que ataca por parte de Alberto Martín, que xoga con 7 xogadores, saca porteiro Rodrigo Pérez Arce, Juan Castro, apreta o Gatañal, Rodrigo Pérez Arce, Carlos Álvarez, Ademar de León, e Mals Timan, que se toma o seu tempo para sacar. Parece ser que o Balonmán Cangas vaya a prolongar o seu estado de forma. Si nestes 30 segundos non consigue roubar un balón o Ademar de León, Mals Timan, Santi López, dorme o balón Mals Timan para Javi Azurmendi, levantan os árbitros pasivo, 20 segundos para rematar, Mals Timan, a falta de 20 segundos, máis 3 para o Balonmán Cangas, isto ponse imposible para o Ademar de León, parece que o Balonmán Cangas volve a unha final a 8 do Copa do Rei por tercer ano consecutivo. ¡Qué celebración! Vemos o público completamente entregado. Vaya partido nos acaba de regalar o Balonmán Cangas, máis 3 no marcador. Sigue o estado de forma do equipo galego, está de celebración. Lamentan os xogadores do Ademar de León, que perden en 2 semanas 2 partidos no aquí no máxico pabillón do Gatañal. Pois pouco teño que dicir, a priori o favorito era Ademar de León e o Cangas pelexou de principio a fin, dando a sorpresa e, como di Pepe, gañando 2 veces en apenas 2 semanas o Ademar de León. A ver si conseguimos seguir con esta racha e este fin de semana en Huesca conseguir eses 2 puntos de novo. Iso é, a verdade é que cando un equipo está en forma, hai que dicilo, vai todo de cara. Neste caso o Balonmán Cangas leva 7 partidos sin coñecer a derrota, despois de estar unha volta inteira sin coñecela. O deporte de rachas, vemos agora, vamos a deixar escuitar o miudiño que se escuita na grada do Balonmán Cangas. E con isto damos por finalizada a retransmisión. Moitas gracias a todos por seguirnos, moitas gracias, Mendu, por estar connosco. Moitas gracias a ti, Pepe, por contar conmigo para esta retransmisión. Espero que fora do vosso agrado. E bueno, máis felices por esta victoria do noso equipo. Gracias, chicos. Pouco que decir. Pois sí, iso é. Moitas gracias a todos. Perdoade polos erros, felicitádenos polos acertos. Mirámonos próximamente, seguro. Ata logo.